Bos días, nenos e nenas. Sabedes que hoxe é o día de Samaín, verdade? Ui, que medo! Pois mirade, aquí está. Osiños de Celeiro e a bruxa Chilindrina. E vámoslle contar un conto a Rufo, vale? O conto é un conto de medo e chámase O esqueleto. Estades preparados? Pois alá imos. Comezamos. A nai, o pai e os avós estaban moi contentos porque nacera un novo esqueleto. Chamarémoslle Osiños, anunciaron orgullosos. Unha semana despois, Osiños creceu dous palmos e xa sabía dicir mamá, papá, pipí e caca. Por iso, a nai decidiu levalo á escola. Na escola, aprendeu a sentarse sen romperse. Comezou a ler e estudiou os nomes dos ósos. E adestrouse para correr sen perder ósos polo camiño. Un día, mentres Osiños perseguía unha bolboreta, atopou unha revista chea de persoas futbolistas. As persoas son esqueletos con carne, explicoulle a nai. Osiños preguntou ao pai que era un futbolista. Eu quero ser unha persoa futbolista. O pai, do desgusto, caeulle o oso ao chan. O pai descubriu a revista e gardouna co papel de reciclar. Mentres, Osiños mirou por un buraco do muro da escola porque, ao outro lado, había persoas futbolistas. Subiu ao muro e camiñou cara onde estaban xogando un partido. Un esqueleto! Gritaron os nenos futbolistas e todos, menos un pequerrecho, saíron correndo aterrorizados. Osiños pediulle que lle ensinara a xogar ao fútbol. Primeiro necesitas botas, explicoulle o neno. A continuación, prestoulle as súas botas e as súas medias. Osiños chutou e o balón saíu disparado, pero detrás voaron unha bota e todos os ósos dunha perna. O pequerrecho, cando viu aquilo, tamén saíu correndo. Cando Osiños volveu á casa, a nai case lle dá un vaído. Como te fixeches iso? Preguntaron os avós. O pai foi comprar pegamento para repararlle a perna. A familia tratou de buscarlle un bo futuro. Que beba zume de medo ou que visite as caveiras. Pero Osiños, testán, repetía o de ser futbolista. Eu quero ser futbolista. Eu quero ser futbolista. Por fin, convencérono de que non podía ser persoa, pero non puideron quitarlle a idea de ser futbolista. De acordo, pero practicarás descalzo e cun globo. E colorín colorado, este conto está rematado. Deica próxima. Adeus.